A Praza do Viveiro, na parroquia de Santa María de Viveiro, en Muras, será esta fin de semana o epicentro do mel. Alí terá lugar a quinta edición da feira deste produto que destaca a nivel nacional pola súa calidade e a súa orixe, o breixo. É un mel que ten moito valor, que ten moita calidade, é un mel limpo, sano, ecolóxico e que pode triunfar nun mundo como o actual, donde os produtos de calidade sí que están moi valorados. A Feira do Mel contará de novo co apoio da Deputación Provincial. Para que a xente se siga mantendo no rural e dinamizando o rural, que se trata con estas feiras, de que enchemos de Muras aquí no Viveiro de xente e os negocios, toda a economía local se vexa beneficiada por todo este tipo de eventos. Na feira estarán presentes todas as explotacións apícolas da zona, unhas 25 e tamén outros postos con produtos agroalimentarios e artesanais. Este ano tamén haberá novidades. O día previo vamos facer unha salida das setas con Xosé Luis Marcote para facer unha pequena exposición para que se vexan as setas da contorna no que é a Feira do Mel. E despois teremos aquí o Concello de Nava, o Concello Principal Sidrero en Asturias, que é a denominación de orixe, no que nos van facer unha demostración de espicha de sidra. Ademais do tradicional concurso de mel, haberá degustacións, obradoiros para a cativada e, como non, música.